chégate, por favor, o bolero, unha canción, probablemente, da tua carreira que máis se toca no corazón, que máis te emocionou. Pois sí, precisamente foi isto. Graváranse moitos temas, estaba muñendo moi nervioso co paso do tempo porque triunfaba Papá e Mamá, Perito Blanco, e este non acaba de chegar. Fai uns anos sí que chega. Estamos no terceiro milenio e chega, levanta os corazóns de todos nós. Sito, tiña que ser, ademais un intérprete excepcional, e tamén un teórico do bolero. A ver, pregunta, Sito, cal foi o primeiro bolero da historia? O primeiro bolero da historia foi un bolero cubano que se chama Tristeza, dedicado á muller, e dun compositor cubano que se chama Pepe Sánchez, porque se chamaba Cubano? É cubano, con descendencia galega. Aí acabáramos, Cuba dentro de nós, a orixe mesma do bolero, estás falando Tristeza, das mans tan fermosas, na interpretación de Cristian Leyero. Ben, Sito, queremos tamén ese Sito íntimo, así que, por favor, achégate ao piano. E que nos vas cantar? A ver, un dos meus boleros preferidos, que teño aquí ademais o compañero pianista Cristian. Hola, Cristian. Contigo en la distancia. Un día, un evento especialmente fermoso, ou doblemente fermoso, porque, atención, tal día como mañá, o último día deste mes de abril, hai 66 anos, nacía no lugar de Piñeiros, no Couto, en Narón, un fermoso neno chamado Nicolás Sedes. Estás de cumpleaños, mañá! Dándolle unha sorpresa a Sito. Falamos moito da Escola Coruñense da Canción. E na Escola Coruñense da Canción tamén hai grandes voces femeninas. Convidamos, se non o sabe, a unha rapaza, a unha grande artista